rompo a porta. Moi bons días, familia, como estamos? Vai enerxía, Estarei forte ou non estarei forte? Ti que dis? E ti como estás? Estás a gustiño aí no sofá? Estás forte? Foche ao gimnasio? Porque miña nai vai todos os días. Foche ou non? Dime a verdad. Veña, home, que hai que mover ese corpiño, hai que mover ese cu, esa cadeira, esa croca que se diría aquí na cociña. Como que non? Veña, hoxe temos unha receita ben bonita, porque é un guisazo. Non che vou dicir que non, pero creo que as receitas do Sachevó están cheas de sabor, non? Están cheas de amor, non? Pero tamén están cheas de cocción e de tempo bonito. E, polo tanto, sempre facemos esos estufados, eses guisos, esas historias que tanto nos gustan. De feito, cando falo con vos pola calle ou tal, pola rúa, e que me dicides calquera historia, sempre dices que menos mal que estás con esa cociña de sempre, tal. Sí, sí, cociña de sempre, pero hoxe, por exemplo, imos de meter un par de ibanadas por aí polo medio. Que sí, que me gusta guisar moitísimo, que posiblemente se me dixeran que teño que comer toda a vida de ensaladas, diría, home, non, encantan as ensaladas. E que se teño que quedarme con algo, quedaríame co lume baixo, ca tranquilidade, co chup-chup. E por iso é o que máis fago, e porque sei que en Galicia gustanos ben comer con esa culler. Hoxe, imos empregar, por exemplo, pois un pouco de xamón curado, un pouco de solombo de cocho, vale, para que? Para facer unha receita que está entre o guiso e un guisiño tamén de pataca moi vasco, que serían as patacas rioxanas. Pero mirade o que temos por aquí e pensade ben ca cabeza. Xa estades a dicir, por fin, xa chega o cociñeiro dos guisotes. Como que non? Aquí o temos, con este solombo de cocho, vale? Unha peza que ahora miraremos e que máis, pois, pódese comer xa en unha encerillada, porque metes un pouco de tixola e está para meterlle o dente. Temos o xamón curado, temos un pouco de tomate frito caseiro. Temos tamén por aquí estas olivas negras, que podrían ser outras, As verdes a min tamén me gustan moito, pero para o cor e para o platiño quedaban ben estas. Temos un pouco de pemento en pó, temos cebola, neste caso tamén patacas, xa veredes como imos facer estas patacas hoxe. Temos un pouco de perexil, temos este pemento vermello, un chisco de caldo do Sachevó e hoxe, metendo un pouco tamén así a pezuña, un pouco de viño de Oporto. Maravilla dos guisos que che digo eu e que sei eu tamén que a Lidia lle gusta moito a culler. Moi bons días, Lidia, como estás? Bons días, Iván, é certo. Si ou non? Ademais, eu que sempre cociño dun día para outro, é algo que queda ben requentado sempre. Eso é a historia, porque a maxia deste tipo de elaboracións é que cando teñen ese repouso, esa tranquilidade, cando fai mamá e o día seguinte chegas ti, bueno, é cando ibas de festa, espera. Estou me acordando, cando chegaba de festa, e chegaba... Sí, o miolo traballa moito, é rapidísimo, Cando chegaba de festa... Mira, a miñas primeiras festas foron cos meus primos. Ali por Ordes, por aí, eso era unha auténtica maravilla. Eso eu era o sheriff da zona. Non é certo. Eu acórdome que a primeira vez que salín, eu creo que tiña 16, 17 anos. Non salín moi cedo, Eu tamén creo que 16. Porque a xente agora con 12 está movendo aí o tal, o transistor. Non. Estamos a falar de que eu empecé por Ordes con meus primos maiores e que me levaron e non me dixeron tomar gota de alcohol. Ben por eles. Que é unha cousa importante. Alcohol cando seses maior, xa tomarás se queres. Pero o importante é que eu sí que me encantaba estar por aí, pero cando cheguei, despois de bailotear, despois de mover o corpo, tiño unha fame, e abres a neveira. O que queiras, o que collas, pim, pam, todo sabe, pero se tes un guiso, ata frío, non hai... Eu lembro o caldo. O caldo, igual. O chegar de sair, o caldo en riba da cociña de leña, aí a pota, que non está ben, non hai que deixala ali. Non, pero daquela había, puñas un leño, puñas un cacho de madeira, pouco a pouco, eso apagábase. Non era como o gas ou como a electricidade que hai que meterlle un transistor. Ritmo antes de dormir unha taza de caldo. Home, unha cunca de caldo, por Dios, eso é maravilloso. Eu recordo, isto xa creo que xa contei, pero estou falando moito, pero eu recordo en Corme, na casa dun colega meu, a nai fixera unha fonte de ovos recheos. Recordo chegar ás 7, 8 da mañá, a xente a piques de xa de levantarse, as outros, pim, pam, os maiores, e de repente, se non me comín 10 ou 12 ovos, non me comí ningún. Eran para o día seguinte. Eran para o día seguinte, eran para a festa. Despois dormín como un rapaz. Home, non! Veña, o que imos facer é o seguinte. Vamos coller, porque hoxe imos facer todo aquí. Neste historiete, nesta tarteira. Imos meter un chisquiño de lume porque imos selar de primeiras o noso solombo, vale? Despois do solombo ben seladiño e empezar a meter toda esa
zaragallada que temos por aí e xa verás como facemos unha receita boa e de calidade. Sobre todo porque hai unha cousa que a mí me gusta moito que é as patacas rioxanas. E normalmente van con ese chourizo, con ese tamén un pouco pemento, tal. Fai unha cousa aí os vascos que é remexer nelas un ratiño antes de poñelas a cocer. É como que a rustren tamén. Que rustrir? Rustrir a cebola, sí, rustrir o allo tamén, pero rustrir unha pataca, sí, non pasa absolutamente nada. E despois mollaremos con un pouco de soporto, vale? Como sempre vos digo, pódense facer moitísimas variacións. Falaba antes na oliva negra, pode ser unha oliva verde, sí. En vez de un solombo pode ser outro cacho, sí, pode ser. En vez de xamón pode ser chourizo, tamén. En vez de pemento, hai tantas cousas que podemos cambiar na mesma receita e facer da mesma maneira que non sabemos nin nós. Mirade, aquí, imos facer unha cousiña, imos limpar un pouco, sabemos que as partes un pouco do solombo, chamanlle o rosario, a cabeza, tal, hai como un pequeno cordón. Estas partes podémolas quitar un anaquiño. E, sobre todo estas partes tamén de graxa, ímolas quitar. Eu vou facer rebandas. Podemos facer o que queiramos, que isto está libre, cada un, de que faga tacos, de que faga... Eu vou facer como uns medallós. Vale, vou facer unha cousa tamén. Isto, para aquí. Vou meter, estes son máis pequeniños, este, xa para aquí, para arriba. Este para a carne, rapidamente. Este vou no meter en cachiños, porque digo, que vou quedar con ese cordonciño aí? Non, isto vai meter igual. Non son unhas rebandas tan bonitas como as outras, pero hai máis que tirar. Vale, e aquí, sobre todo, este cordonciño, mirade. Quitamos esta graxa que se desfai rapidamente. De feito, este é un corte moi magro, quer dicir, non ten máis graxa que unha peituga de polo. Non, a graxa que está aquí por fora, que mira, pero por dentro, non, ora ímola ver, que iso a xente xa o sabe. Despois este é un corte moi rico, vale? Mirade que se pode quitar xa a pela así, moi rico, pero sobre todo tamén é un corte, como di ela, moi magro, vale? Mirade, mira que tacos vou facer, así, isto xa non vou quitar nada máis. Viña, imos facer taquiños desta maneira, vale? Desta maneira, así, que se vayan cortando un pouco o chou. Como vos dicía, isto é como un queira, vale? Hai xente, que hai un truco que falaba antes con un compañeiro, con Marcos aquí, que dicía, bueno, podes salpementalo, vale? E ao salpementalo, se o faz enteiro, valía, colles a táboa, metes un pouco de sal, un pouco de pementa, e xa faz así como se fora un rodillo. Tinta, e salpementalo tal. Pero eu, como teño que facer isto, vou facer deste xeito, vale? Aquí, agora, non nos pasamos co sal e ca pementa en ningún momento, pero agora voulle meter un anaquiño, pero isto vai para dentro. E aquí sí, vou ter moitísimo tino de facelo rápido, porque neste momento chega o que vos digo deste tipo de carnes. Este tipo de carnes queren un visto non visto. Meterse, xirarse un pouquiño, meter por aí, estes cachos vounos meter aquí no medio para controlar rapidamente, porque digo, hai máis que tirar, sí. Vou quitar este cachiño de graxa, que está así e así. Mirade, antes de nada, pinciña. Onde estás, miña rula? Aquí, esta pequena, esta tamén me vale. Piña, pinciña, e rapidamente pa dentro. Aí, esta selada, non máis. E outro pouco. Che, salta un pouquichiño, non pasa nada, meus amores. É carne. O que quero é que quea cruda por dentro, ben cruiña. Por qué? Porque despois vamos a acabar guisándoa no propio guisote, nos últimos 4 ou 5 minutos, non máis. Que hai xente, hai moitas elaboracións que vexo de xente que fai o solombo no forno. Como teñas o solombo no forno 2 minutos máis, matáchelo por dentro. Dígolo en serio, Mira, estes cachiños pequenos, unha rustrida así, movémolos. Agora sí, primeira rambada de salciño. Veña, un pouquichiño de pementa. E isto prácticamente está, Mirad o que estou a facer. Movo desta maneira, mirade. Parece que me quixo entrar un pouco de pementa. Teño tanta potencia, Lidia, no ollo, Que potencia, macho. Mira, aí. Eso é. Vedes como está agora mesmo collendo cor xa por outro lado? Fora. Fora. Vou sacalo o lume. Fora. Movemos un pouco. Isto tamén. Isto tamén. Isto tamén. Ben, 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 ben. Os cachiños pequenos que fomos os últimos que botei, xa os boto agora para dentro. E despois vou vos ensinar agora como está esta cocción deste solombo. E mirade que cousa pouca fixemos. Vale, listo. Aí. Agora isto feito. Veña. Apaguei un momentiño o lume e vou coller a cebola. Isto é importante. Pásame tamén o pemento, que vou ir rapidísimo e vou vos ensinar unha cousiña. Está apagado porque non quero que se me empece a quecer. E aquí
hai moitas carnes que moitas veces facemos o seguinte, Lidia. Sí que é verdad que non, que temos aí a carne e vou facendo as cortes de verduras, pero isto quero que vai e que entre, porque o que vos dicía, se despois me paso un anaquiño con esa carne, acabei con todo. Xa non vale. Se queina e ter unha carne magra, con boa dentada, como tal, e se cala por 3-4 minutos por estar aí, tampouco ten moito sentido. Veña, dalle aí, como se parece a receita logo? Que ademais, se non ter grasa, é fácil que quede seca, claro. Claro, claro. A veces os cortes, por exemplo, que outro día facíamos algo con segredo, ou dentro do cocho, da igual, o mesmo cabeceiro, vale? De lombo que está aquí despois do pescozo é unha parte máis graxa, máis entrefrebada, máis tal, entonces sí que me permite que se me pase un pouquiño na tixola a carne sexa que este aínda ben xugosiña e rezumenta, pero que se me paso con isto, de verdad, que quitamos todo o sentido á receita. Así que é importante facer eso. Dime. E as olivas van no guiso? Sí, pero case ao final de todo. Mira, é unha cousa que xa facía, xa fixen, aquí, perdón, xa fixen ca miña nai moitas veces, eu cando empecé a cociñar 12-13 anos, pero cando empecé a dicir na cociña, por que non facemos isto? Igual con 16-17 xa estaba con ela. E gustábame moito a pasta. E recordo unha vez que tiña unhas aceituniñas, unhas oliñas, empecé a picalas, e metinas na pasta, ca carne, nunha boloñesa, e deronlle un toque tan guapo que dixen eu, aquí hai que remixer todos os ingredientes, hai que empezar a meter das súas. E así vai. Hoxe o guiso sería un guiso típico normal, se non lle botas o xamón, non? Se lle botas o pemento, empezas a rustrir, pois dirías, vale, xa levo o xamón, un pouco de graxa. Isto por un lado que xa deu un pouco de sabor ese aceite. E ao final de todo, cortas unhas olivas, metras polo medio, e cando estás collendo, nese toque que tamén é importante saber por que fago isto, nun viño do Porto que ten ese toque doce, verdad? Que podría ser un Pedro Ximénez, por exemplo, tamén, pero ainda tira un pouco máis para arriba de dozura e non me gusta moito. O sea, tira demasiado xa a mel, é como se te pasas co azúcar, non? Pero sí que me gusta ese toque doce con ese amarguexo da aceituna. Entón, estamos casando tamén bastantes sabores, pero que non leva isto, sabe igual, xa cho digo eu tamén. Veña, subimos o lume, Lidia, aquí, xente na casa, agora outra vez, controlando. Neste caso, imos facer unha xulianiña con esta cebola, vale? Imos facer unha xulianiña tranquiliña e que tamén que nos colla unha cousa. Moitas veces dicimos, o cacho pequeno tal, se guisamos ben, a min a cebola, que é algo que me encanta, encontrar tamén polo medio en tiriñas, tamén lle cambia un pouco o xeito á receita, así que vai tirar pa dentro. Veña. E ti sabes cal é a diferencia entre as olivas negras e as verdes? Home, teñen porcentaxes graxos diferentes, non? Creo que é máis graxa, por exemplo, a negra, non? Claro, ao final non son diferentes especies de olivas, non? Simplemente é unha oliva con diferentes grados de maduración. De maduración, só a maduración? E tamén hai certas especies que poden non chegar a coller esta cor... Sempre son máis escuras, vale. Pero non todas as variedades chegan a esta cor negra. Tan negra, tan de cinza, non? Sí, claro. Pero normalmente as que collemos verdes é porque se collen a colleita antes da maduración, e as que son máis escuras ou as negras son as que xa están maduradas. Por lo tanto, teñen menor porcentaxe de auga, están un pouco máis concentradas. Vale. Están máis concentradas en sabores tamén, non? En sabores, en nutrientes. E moita xente, en xeral, pasa cas verdes tamén, Xa cas verdes hai o medo de que como se fose algo moi graxo, moi enerxético. E, bueno, pensade que aínda as negras teñen un 50-55% de auga. É unha froita. É unha froita. Claro, que pensamos que todo graxa cando a prensa se con todo. Aí sí que saca o aceite. Claro. Da oliva, vale? Ademais, ese tipo de graxa da oliva é o ácido oleico, mesmo do aceite de oliva, o que dá o nome, non? É un tipo de graxa monoinsaturada que nos axuda a reducir o colesterol. Aí hai que botarlle aceitiño a nosas receitas. Como que non? A nivel enerxético, 8-10 olivas negras equivalen a unha cullerada de aceite de oliva en cantidade de graxa. Si, isto xa faláramos, tamén... Que non é tanto como a xente pensa. E ademais que 3 ou 4, que ti dis, dá moitísimo sabor. Moito. Que va, mira, eu teño esas aí porque, bueno, isto xa o sabe todo o mundo na casa. Eu vou metendo, isto que non me digan que non facedes vos. Eu picar moito entre horas, non, pero cando empezo a cociñar xa, se meto aí 5 ou 6 olivas de máis, non pasa nada, meto-as pa dentro, po buchi, mentras cociño, e a ver que me di algo a min, Eso que che ia decir, un aperitivo estupendo.
as olivas, os encurtidos, non? As conservas de peixe, que é algo rápido que podes ter na casa non perecedereiro, para cando chegan convidados. Tal cual. É un aperitivo estupendo. Tal cual. Mirad, aquí, un chisquiño máis de aceite, dentro de nada xa vamos a empezar a desglaxar un pouco tamén con aquel caldiño, se mo traes pa aquí, eres unha auténtica maravilla, perfecto, imos coller un pouco máis de sal, aí o temos, e subimos o lume. Mirad o que imos facer agora, veña. Agora empezamos con isto, non? Damos unha pequena rustrida, corte en xuliana po pemento, corte en xuliana tamén pa esa cebola, imos metendo, facendo zaragallada, que empeza a coller tostados, esa cebola con lume forte xa vai collendo esa cor, por eso temos o caldo aí. Antes de nada, dicirvos un pouco que a tontería sí, pero mirade, isto, por exemplo, que antes dixemos, vou ensinarvos como vai, mirade, limpo aí un pouco para que todo o mundo vexa. É todo un pouco igual como cortemos, pero está selado, a xente que o ve así dirá, eso está feito, non pasa nada, non? Está... Bueno, feito, mirade isto. Este é o corte que moitas veces vos comento de como selamos unha carne, non? Temos por aquí a carne totalmente crúa. Ten ese toqueciño onde se podía selar un pouco máis e que chega, a veces falamos das tres cores, non? Un pouco tostado, un pouco máis branquiño e a carne vermella. Vale, por que deixo aquí este toque de carne? Porque despois vai guisar. E se deixo este toque de carne xa feito, imagínate, todo do mesmo cor, chega aí, en 5 minutos, queda como un chicle. Como un auténtico chicle, non vale para nada. Entón, nós o que facemos é darlle esa selada que nos asegure que xa os xugos van quedando un pouco por aí, vale? E con ese toque bonito, non te me acerques, facemos o que temos que facer. Veña, vamos facer unha cousa aquí agora, que é coller, eso é, bueno, xa te me adelantas, xa metemos. Déixame 2 liscos de xamón deses, veña, 2 lisquiños, así, van pa dentro tamén. Como que non? Aí che vai. E facemos o seguinte, mirade, damos un corte así por aquí, e agora veñen os biliscos de xamón curado pro medio, mirade. A ti regalaranche algunha vez un xamón? Sí. Regalar. Pera, deixeme facer memoria, regalar. Agasallos a min poucos me dan, Pero comprar algún xamón, igual sí que me agasallaron algún xamón. Sí, pode que sí. Por qué? Que crees que é mellor mercar o xamón enteiro? Porque ao final é algo non perecedereiro, non? Que dura, ou ir mercando o xamón por tandas. Isto depende dos colegas que teñas, non, da xente que veña a casa a facer as visitas, si ou que. Por qué? É un exemplo do que é un consumo automático. Cando temos un xamón enteiro que normalmente colocas na cociña, á vista. Sí, totalmente. Pois un xamón normalmente uns 5 kilos, 6 kilos, en unha familia non dura máis normalmente non chega a durar un mes. Bueno, a ver, ahora falarás. Normalmente, cada un na súa casa, ahora vou dicir o que pasa na miña, xa verás. Claro, normalmente, se ti mercas o xamón, pois de cada 200 gramos, non consumes 6 kilos de xamón un mes. Por que sucede isto? Porque está accesible, está disponible e accesible. Cada vez que entramos na cociña, teñamos fame ou non teñamos fame, está super accesible, está rico, e favorece ese consumo automático, sin sentarse de pé, non son consciente do que como. Isto é un exemplo que sucede con todos os alimentos, é dicir, incluso porque nos interesa comer con máis frecuencia, non? Se eu teño unha macedonia xa cortadiña, froita, no centro da mesa, incluso os cativos van picando. Sí, van picando, está aí posta, sí. A froita hai moita xente que non lle gusta porque ten que pelala. Case todo o mundo, case todo o mundo pica, sobre todo se tes fame antes de comer. É un exemplo de como influe a accesibilidade duns alimentos outros na casa, non? Eu, pois, xamón, sí que recomendo, pois, ir mercando por tandas, non? Porque cando temos o xamón enteiro, sucede iso. Bueno, mira, eu, na miña casa, vou te dicir o que pasa. Na miña casa, compras un xamón, os primeiros días, todo o mundo vai ao xamón. Pasa a primeira semana e o xamón queda aí. Empeza a poñerse curao demais, durísimo, xamón que empeza a curar aínda, bum, e non acabas comendo, acabas dicindo, agora que fago? Fago tacos, meto nunha historia así como isto, como tal. Sí, é certo, o xamón recén cortado é unha auténtica maravilla, pero creo que ten que ter saída. Se hai xente na casa e sodes unha familia numerosa, sí, pero sodes 2, 3, 4, estás todos os días comendo xamón, malo. Pero sí que me fixo gracia que me acabas de dicir, porque estaba a pensar, encántame tal. Eu teño un colega que se chama Felipe. Felipón, sí, o pitirroxo que lle chamamos. Non, petirroxe porque ten o pelo vermello de todo, vale? Pero o fillo do lume, lle chamamos nós, é auténtico, un crack, Un crack,
estudiou comigo, despois fixo ainda fisioterapia, bueno, un auténtico tal, pero non comía fruta. Por que non comía fruta? Sabes que me dicía? É que cando empezo a pelar as chismas, Mancho máis maus. mancho máis maus, queda como, pásame a auga polos dedos, outra, non pasa nada, chupo os dedos, que o zume dunha pera, que pasaría? Un día, estábamos de liorta, e estaba comendo macedonia, papando nela como se fora un can. E dixen eu, pero ti era o que non comía fruta? Bueno, home, que esta non mancha. Toma aí, Filipón, sí, acórdome perfectamente. Preguiceiro. Home, logo. Hai a xente que non come froita por non pelala. Pero que historia é esa? Pero como se pode comer ese conto? Por favor. Se xa nos agasallaron con xamón, o que podemos facer é leválo á carnicería, que non lo envasen, que non lo desosen. Sí, por exemplo... Por anacos grandes, ou xa loncheado, envasalo ao baleiro, non? É unha forma de ir consumindo ao longo do ano. Se pon en envases vacíos é unha forma moi perfecta de facer esa historia. Mirade, ese cachiño que quito por aquí, que me quedou da pataca, e agora empeza algo que non tes nin idea. Mirade, por aquí, teño esa cebola que se está medio pegando, non? O primeiro que fago é darlle un ruxe-ruxe con este caldo. Aí, un nada, levanto un pouco os sabores. Aí, con ese xamón curado, con esa cebola, con esos zumes que xa me deixou a carne, aquí non estamos facendo nada por facer. Vale, e aquí, con isto, el lume pequeniño, empezamos a escachar a pataca. Mirade. Esta pataca, este corte a min é como estar na aldea. Eu vexo as mans enrugadiñas da miña boa, e a miñas tías e tal, non sei que tal, aí metendo así o trisco na pataca. Vale, isto inventámoslo nós, os galegos. Isto sendo eu, tal. E despois algún vasco chegou e dixo, ai, mira que boa cousa fixo outro, e fixo mesmo que nós. E as patacas a rioxana é unha receita vasca? Home, vasca é do norte, vasca na que vale, porque digo, por si chaman a rioxana. No, pero máis posiblemente porque xa fan moito eso, pero evidentemente vasca. É como a ensaladilla rusa, que non é rusa. Exactamente, eu creo que tería que ver que tal. Teñen chourizo que non teñen aquí en Galicia, por moito que queran eles, que son vos, teñen bo produto tamén, teñen bo pemento, os chouriceiros e tal, fano ben, Eu, ata as tapiñas por ali, cando vou a dar unha volta, gústanme ben, non che vou dicir que non. Os pinchos. Pero aquí, os pinchos son o máximo. Vale, eu son de pincho, unha garimbola, ti un zumo de piña, porque a garimbola non che gusta. Crees? Pim pam, pero o billo branco gustache? Non. Tampouco. Mima, pero logo, cando vas mollar a palleta por aí tomando unha tapa, que tomas? Auga. Non pasa nada, A ver se vai pasar algo. É que tampouco me gustan os refrescos. Tampouco, bueno, a mí eu non son moito de refresco. Non son moito de refresco. E cando digo isto... O vermú gústame. O vermú? Vai, ves? Algo por aí tidas que ter. Viña, perfecto. Agora, subimos o lume, e o que vos contaba un pouco é que este remexido iba desta maneira. As patacas empezas a facer aí. Moitas veces isto non facemos, e pensamos que está mal, que a pataca vai pasar algo, que hai que metela en un medio líquido directamente. Non, para nada. Mira, empezamos a remexer. Esa pataca vaise xa collendo un pouco de codia. Así mesmo fan eles por ali. E desto saben un pouco. Eu fixen receita cun norteño deses de por ali, a receita propiamente dita, e iso é un auténtico manxar, como lle chaman eles. Vale? Así que nós, deixame limpar este coitelo, regresamos ao seu sitio, o xamón xa está. Veña. Agora, o viño, mailo tomate, mailo pemento en pó, porque xa veredes que isto non lle queda nada, esta receita. Está acabada, prácticamente. Collemos unha cullerada pequena, para botar un pouco aquí deste pemento por riba, así, tal cual. Mollamos ese pemento directamente cun chisco de tomate. Perfecto tamén. E agora remexemos un pouco, eso non vou a precisar máis. Remexemos un pouco e mollamos directamente toda esta zaragallada ben rica con ese viño de Oporto. Ese viño de Oporto que ten moi pouquiño, como se chama, alcohol, pero algún ten e tamén queremos evaporar. Por eso estou agora co lume forte arriba de todo. Patacas que siguen collendo todo ese sabor, agora sí, Xa está, hai alguna casa que está dicindo, esta receita fago eu. É sinxelísima, é doada. E o sabor que lle dá o pemento a pataca me encanta. O sabor. E agora, en serio, o que lle vai dar esta cousa bonita, este viño do Porto, mirade. E cor tamén, un chisquiño, por exemplo, así, máis que suficiente, que empece un pouco a ferver. Temos caldo, que podría estar quente tamén, non pasa nada. E agora, un pouco traballar co miolo da cabeza. Quero que as patatas cozan, non? Empezan a coller un pouquichiño desa sustancia, dese viño,
imos darlle un minutiño para que siga fervendo, botamos o caldo, collemos unha tapa, hai que probar dentro un anaco de sal, e só temos que esperar eses 15-20 minutos desa pataca que se poña no seu sitio. Que con este corte, xunto co caldo e con todo, que podería ser perfectamente auga, vai sacando ese almidón do que falamos moitas veces, non? Vai facendo unha salsiña espesa e dentro de nada imos botar as olivas e remexer isto para dentro no último minuto todo antes de servir, porque o propio calor residual tapando vai chegar. Así que agora, con isto máis ou menos evaporado, facemos isto, 30 segundiños, que evapore o último de todo, botamos o caldo e nun chisquilichasqui estamos aquí, comendo, servindo, facendo de todo e sobre todo disfrutando. Pero xa verás que as aceituras, ¡oh!, menuda maravilla. Aí vamos, vémonos agora. E xa estamos acabando. Casiña, que? Vaya pintazo ten esto, amigo. Está aquí Lidia dicindo, eso ule moi ben, hoxe. Como que non? Ule maravillosamente ben. Mirade, aquí está. Quitamos xa o noso guedello, xa non preciso para nada. Aí que non gotee nin historias raras, mira. Mira. Baixa lume un pouquichiño aí, eso é perfectamente. Mira. Isto é o que vos digo un pouco, cando casi a salsa está a napar. Mira como fai que non se quere xuntar, que fai como un pouco de percorrido aí pola cullera. Oh, que auténtica maravilla. Uns ovos aí, xa comida. Uns ovos cos azúcar, xa fixemos a receita esa tamén aquí. Sí que sí. Vale, pois aquí o que facemos é o seguinte. Vale, tirar un pouco esas oliviñas negras que vos dixen fai un momentiño, que podrían ser verdes perfectamente pola cor. Vale, pero que a min, neste caso, encántame así. Corteinas a mitad pode ser enteiras, sen oso, moito mellor, que aquí somos moi señoritos, como dicimos. E agora, o único que facemos é o seguinte, vale? Ir metendo esa carne. Quero que vexades unha cousa. Eu teño perfectamente estes cachiños xa feitos. E antes falábamos un pouco de como está tan grueso? Mirade, eu boto este aquí, vale? Este vou metendo por aquí. Vou apagar xa de xa e vou ter localizado eso, quero que vexades unha cousa. Porque esta carne ten un pouco iso. Estes zumes, ímonos escolleitar todos, como que non? Aí. Imos colocando un pouco polo medio, e este vai quedar así, tal cual, volo vedes. Estes zumes, por suposto, pa dentro. Cachiños pequenos que tiñamos por aí, e mirade. Tiñamos isto aí. Mira o que pasou. Mira que está pasando, que se está poñendo xa esa carne, cambiando esa cor. Eso é interesante, así que agora facemos o seguinte, subimos un chisco lume de nada, que ferva un minuto exacto, minuto e medio, e agora si, que vai ben, que facemos nós. Hai que coidar a comida, hai que coidar o que imos comer. Mira este pequeno baile como vai. Un pouco de perexil picado por riba, e chisquilichasqui, que andamos aí, comendo, batendo e pasando ben. Moi ben, como sempre, non está che bo. Veña! Hoxe cociñamos guiso de solombo de porco con olivas e porto. Comezamos selando os anacos de solombo cun chisco de aceite e reservar para de seguido incorporar cebola e pemento picado rustrindo uns minutos xunto ao xamón cortado en liscos. Por outra banda, pelamos e escachamos as patacas para engadir o noso rustrido, mesturando o conxunto e incorporando o pemento doce xunto co tomate e o viño, deixando que evapore o alcohol para verter o caldo e cociñar uns 20 minutos ou ata que as patacas estean feitas. Tras ese tempo, só queda engadir o solombo e as olivas para nun par de minutos botar o perexil picado por riba e coller a culler para comezar a papar. Ule a cociña por todas partes a este guisazo de solombo ao porto, De verdad que como cheira de ben. Mirade, isto é tan sinxelo como facer unha especie de pataca rioxana selando antes un chisquiño ese solombo. Despois, metes todo cun pouco de xamón curado, algo de pemento, algo de cebola e como fai unha salsa de maravilla. Salsa para un guiso, como os de sempre, non está che bo. Auriño!